Epílogo de Non Venal. Divisar o conflicto e declararse en guerra. A transformación non admite pausas nin concesións. As treguas non están permitidas nin tan sequera para facer reconto de baixas, pois vivimos nun estado de confrontación permanente e calquera alto pode supor unha derrota. O cambio interpélanos, explicítanos, transparéntanos, colócanos no plano máis visible para nós mesmos. Debemos entender que non é a contorna o que cambia, senón as nosas formas de entendela, de aprehender o mundo, de soportar o seu peso. Na historia que está por escribir, o eu non será senón unha partícula indivisible dun todo, ou, pola contra, simplemente non será. O agora non é senón unha transición. Cada paso no traxecto nunca poderá ser o último, nin o máis intenso, só será o inicio do seguinte. A única norma, o espazo individual, a única promesa, a confluencia cara a un futuro mellor.